As fincas, ollo que as fincas. Sabedes que hai que limpalas por o tema dos lumes e tal, pero fincas que non teñen dono, que non aparece o dono, que buscas o dono, non aparece o dono das fincas, e ollo, porque a Xunta de Galicia está pensando en chuchuchú, o que non lle aparezca o dueño, a Xunta quédase con 800 fincas sin dono. Ojo, non para traballalas da Xunta, que non son amigos de traballar, eles. Mirad este señor como vai señalando, esa dai. Exprópiese. A ver, a mí por unha parte isto pareceme ben, que a Xunta de Galicia chegara a túa casa e que che dixera usted ahora mismo ou me leva a todas as fincas que ten e as que non conozca, quitámoslas. Sí, porque hai xente que ten fincas e non sabe nin onde están. Desto vai o seguinte... Ai, teño que vestirme todo, estábamos... Desto vai o primeiro sketch da noite, protagonizado... Vai facer de inspectora da Xunta, Cuidado. Eva Iglesias, aplauso grande para él. Hola. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo está? Moi buenas. Son inspectora da Xunta. Pode ser boa persona igual, eso non ten nada que ver. No. Está. Mira, cóntolle, por esta zona hai moitas fincas abandonadas, verdad? Hai abandono, sí. Sí. Hai abandono, sí, hai abandono, porque, bueno, hai fincas abandonadas e hai a chavalada está abandonada tamén. Aquí vese xente nas playas de verao, chavalada, bañarse co calzoncillo por dentro do bañador. Ojo! Co calzoncillo... Vale. Escoitou o que lle dixo? Sí, O sí. calzoncillo por dentro do bañador e ainda sale un cacho calzoncillo para arriba. Eso hai que ser abandonado da vida. Sí, bueno, para nós eso danos igual. Mira, Sí. vostede ten unha finca nesta contorna, é así? Sí, teño Vale. varias, sí. E sabe onde está a súa finca? Pois teño aí eso, salle aí eso. Sí. Salle que eu teño unha finca. Sí, teño, sí, sei onde está. Sabe onde está? Mais ou menos. Mais ou menos. Mais ou menos. Pero non sabe con exactitud. Eu con esa actitud sabe o miña nai. Vale. E sabe onde está a súa nai? A súa miña nai sí que o sei perfecto. Sí? Porque tuvemos, desde que a enterramos, non creo que se movera moito. Entonces... Aparte, veselle ben, porque para non gastar en lápida, que era moi cara, do marmolista, enterrámola ca cabeza de fora, para saber onde está. Home, non é bonito, pero é moi práctico, porque ver onde está. Sí, pero miña nai sabe... Miña nai sabe deso. Ben, pois, infórmolle que se non sabe onde ten vostede a finca, ten un problema. Así? Sí. Se non soubera onde está, pero Se non sabe onde está, ten un problema. Sí, pero se sei onde está, non teño Si ningún sabe problema. onde está, Claro, ¿no? claro. Sí. Pero ustedes saben, non? No, sí. Teñen aí apuntado, No, sí. Hai un merda non apuntei. Sí. Pero ustedes apuntan, Sí. Nos temos todo apuntado. Apuntan, carallo, se apuntan que viñeron á miña casa e non viñeron a do veciño. Mira que apuntou usted bien. Sí. Bueno, pois se non quere outra cousa, eu como ve, estou traballando, que a mí non veño os da Xunta a mí a quitarme a roupa daqui. Bueno, eu creo que igual ten un problema porque a partir de agora as fincas que estean abandonadas pasan a ser da Xunta. As abandonadas. Sí. Para as que non están abandonadas, non. Non. No, pero entendo que se non sabe onde está, tena abandonada. Ou límpase sola como un forno pirolítico. Bueno, é que eu sei onde está, Sabe onde está? Sí. Vale. Sei Con onde está. exactitud. Porque hai un momento díxome que non. Sí, eu sei onde está, non de memoria, pero eu se a vexo digo, é esta.
Vale. Se vexo... Eu se a vexo a finca, digo, é esta, sobre todo se está o meu tractor dentro. Aí doume cuenta perfectamente. Sí, Pois, se fai o favor, léveme hasta ela. Hasta onde? Hasta a finca. Ahora. Sí. O sea, sabe vostede onde está, non? Claro, Vale, volver. pois, léveme. Ahora, Sí. un lunes. Esa non é finca de andar o lunes nela, Esa é unha finca que llevamos sempre a media semana ou así. Vamos a ver, Con outro calzado. Non vai calzada para ir porque é moi encharcado, Ou me leva agora mesmo a ver a finca ou quedas en ela. Xa. Bueno, pero vamos, listo. Veña. Vamos, porque usted sabe onde está. Porque ten aí... Eu sei onde está. Ah, ten apuntado aí, sí. Eu tamén, Sí. Vamos. A ver, tampouco vai ser moi difícil de saber cal é a miña. Vale. No, porque se é a única que está sin limpar, no. Digo eu. Ojalá fose a única, pero é que hai moitas sin limpar. Ah, sí. Bueno, entonces vai ser máis difícil, pero bueno, usted sabe cal é, entonces... Eu sí, pero que non ten que saber é vostede. Sí. Pues bueno, pois... Veña. Vamos. Veña, Veña. vamos. É por ali. Iba a coller unha chaqueta. Iba... Sí. No, ven, sei que por ali pasa que iba a coller a chaqueta, ven, sei que por ali. Pero vaya vostede adiante. Vaya usted diante, por favor, non quero... Vaya diante usted. Non, home, que a ver, o dueño da finca é usted, non? Pero vostede sabe onde está a finca, non? Eu sí, pero que non ten que saber é vostede. Vale. Vamos logo. É por aquí. Vamos ir pola dereita. Dereita ou esquerda? Pola izquierda, non? Por aquí. Por aquí. É por aquí. Eu non digo nada, é a súa finca. Vamos ir pola dereita. Por aquí. Chégase polos dous sitios, pero, quero dicir... Vale. Quero dicir, chégase por aquí e chégase por outro Perfecto, lado. pero por Iso onde depende. prefiere Eu, ir? por exemplo, tamén, para ir de Coruña a Vigo vou por Oviedo. Dou máis volta, pero bueno. Vale. Pero Pero chegar, chegas. por onde prefiere ir neste caso? Eu iría por aquí. Pois veña, vamos por aquí. Vai adiante. Sí, vou diante. Non moito, tampouco despistarme. Sí. Vostede está seguro Bueno. de que Hombre, sabe pois, onde sí, está hombre, con sí, esa sí. actitud Sí. aleira? Non me joda que era por este lado. Usted saberá. Eu vou detrás súa. Que me dice así xa me empezo a desconfiar. Bueno, viñamos a xogar, estamos xogando, hai que probar. Sin a finca xa estamos. Así a finca non está. Pero bueno, ahora mesmo a finca xa é máis nosa que súa, Sí. Seguro que é por aquí, non? Dices, eu agora xa estou seguindo a usted. Non, eu estou seguindo a usted. Ah, vale, sí. Podo pedir o comodín da chamada? A quen vai chamar? Vou chamar aí... Vou chamar a un veciño que ten a finca ao lado da miña e ele igual se dá cuenta. Lito, son eu, mira, tú tes a finca, tú está pegada á miña. A miña finca, sí, está pegada á túa. Ben, tú sabes onde está a túa? Pois a la mierda, entonces. No, dice que el más ou menos xa... Non mo quixo dicir porque... que eu tamén deume un baixón de tensión hai 15 días e estou aprendendo a mexar outra vez. Xa. Bueno, entonces, polo que vexo, non sabe onde está a finca, non? A ver, non sei, ao mellor chegar hasta ella, pero eu si a vexo, eu a finca, si a vexo, eu reconozco perfectamente. Sí? Eu ven da finca, hombre. Vale, pois voulle dar unha última oportunidade. Venga. Imos subir a un outeiro Sí.
E se vostede me señala, Así. se me señala a súa finca, Así sigue sí. sendo súa. Así sí. Pois así veña, sí. vamos. Así sí. Ve, tamén Porque- poñendo algo da súa parte da administración. No, claro, nos poñemos todo o que sea. Tamén se poden facer as cousas, sí. Moi Vostede, ben. o sea, vendo a solo, Eu vendo a doume cuenta, sí, porque Sí. eu vin ali, traballei moito esa finca, teño un cariño moi grande a min se me levan eu tiro ao mar, Non, home, Bueno, non é pero... cuestión de tanto, Dice, pero- para que eu teña en cuenta. A vale. ver. Por aquí, Sí, aquí está. moi bien. Aquí vense, sí. A ver, unha destas fincas é a súa. Cale. Hai varias, Hai varias, hai. Me cago no minifundismo. Cantas hai? 150. Hostia! Sináleme, por favor, No, vos. a que de vostede. Usted, de todas maneiras, dígame frío, caliente. Non, non vou decir nada. Esta no. Esta no. Esta sí. Por favor, señáleme xa calé a súa finca. Eu se señala a miña finca quedome con ela, non me levan. Non, se señala a súa finca, é súa. Nós non nos quedamos con ela. Por de jodidos vou señalar a máis grande, a ver se me toca. Esta de aquí. Está seguro que esa é a súa finca? No, pero é a máis grande. Se acerto, polo menos acertar na máis grande. Pois acertou! Sí, señor! Noraboa! De verdad. Dime cuenta ahora porque ve como está arada, que estaba eu borracho aquel día que o tractor está arada de lado. Aí a ten, a Sí, súa señor. finca, sí, señor, pois Xa lle sí. dixen eu que o sabía perfectamente. E como a finca é súa e leva vostede sen declarala ao catastro 40 anos, sumada a conseguinte multa... Isto non é meu, vamos quitar tamén. No, eso a mí non me preocupa. Leva vostede 40 anos en declarala ao catastro, esta finca. Bueno, por Sumada a por conseguinte circunstancias. multa por tela sen limpiar, Pagas a multa. débeme vostede 100.000 euros. Así que é moi fácil. Canto é? Ou 100.000 euros ou a finca. Voume quedar cos cartos. Díamos cartos que... Tú. No, tú. Pero tú non tens ninguna finca. O meu nombre. Home, que che deixaran teus abuelos, olha. Non. Eu vexo ben isto das fincas, que se non sabes onde están, se non sabes onde están, que a tes abandonada, que che as leve o Estado, e debían o facer tamén cos cartos. A final de ano, tú non gastache, que che leve. Ah, bueno, xo a fan. Pero bueno, eso non terá que... Iba a dicir eu. Bicho invitado. Sí. A se vir botar unha pieza con ele. Igual sí. Non está previsto. No. Mola moito, Hombre. Me fai unha ilusión que esteña hoxe aquí no Land Rover. Un anuncio, e vamos que invitado para lá.